bailar como se baila nas discotecas? Bueno, Pero haberá que aprender para ir preparándose para a adolescencia. hai tempo. A ver se sabedes bailar esta que imos escoitar agora. Escoitade, escoitade. Acabouse o baile porque quero contarvos quen fixo esta canción que estamos escoitando. A festa non vai parar. Foi Felipe, a quen terei que chamarlle DJ Sonic, non? Que tal, benvido? Que tal? Esta canción que escoitamos que foi... aplauso, aplauso! Gustoulle? Sí. Eu creo que nuns anos vas ter a todos estes na discoteca. Ojalá. Sí? Ojalá que sí. Cal foi a primeira vez que te fuches a unha discoteca? A ver, tería máis ou menos 15, 16 anos, creo. Se non me E levabas soñando moito tempo en aquel momento. Sí, a verdade é que sí. E foi como esperabas, porque lo están desexando poder ir a unha. Pero teñen mala idea do que pasa nas discotecas, eh? No, non é tan malo o que pasa. Solamente que hai que saber divertirse. A festa non vai parar ten unha letra que é unha boa descripción da adolescencia, non? A túa foi así de festeira? Sí, parecida. Sí, non? Sí. As vosas tamén, non? Pareceuvos que describía ben o que é unha vida adolescente. Ou polo menos o que quere un que sexa a vida adolescente. E tes preparadas máis cancións para facer bailar os adolescentes galegos? Sí, hai cousiñas que van vir agora. Ademais, a festa non vai parar, participou na Eurovisión da música de baile. Estamos participando, estamos aí. O sea, está representando a España no Eurovisión da música dance. Por agora, pues, a ver que pasa. Vamos de cuartos, creo. Así que ti veste con ánimo para facer bailar a adolescencia de toda Europa. Eso se intentará, digo eu. Oe, e ti que... Tamén hai un cambio cando un pasa de neno adolescente na música que escoita. Ou en que empeza a escoitar música, como foi no teu caso? Pois eu empecé escoitando, sin mentir, esas cousas, pois pachangada, por así chamalo. La música latina, hai que ser sincero, sí, digo eu. Logo aí por cerca, cando empecé precisamente a ir á discoteca, pois foi cando empecé un poquinho a cambiar esos gustos e empezou a gustarme precisamente a música dance. Pois esperamos por máis éxitos dance de DJ Sonic, pero non só de música de baile viven os adolescentes. A súa dieta sonora é moito máis ampla, pero iso sí, escoiten o que escoiten ten que ser a todo volume.